Benvidos a unha nova edición de Vigo Debate. Hoxe convocamos a nosa mesa política. Xa sabedes que sempre teñe moito que contar. Vamos a presentalo xa, que senón logo nos quedamos sen tempo necesario. Así que saudamos en primeiro lugar a exconceira do Partido Popular, Teresa Cendón. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde a todos. O secretario comarcal da CIGA, Serafín Otero. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. O xornalista e escritor Manolo Orío, que tal? Moi boa tarde. Buenas tardes. E o exconceiro do Partido Socialista, Xulio Calviño, que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde a todos. Bueno, como estamos aquí nesta etapa de entroido, pois queremos falar un pouco do motivo do MECO, non? Que se alguén non o viu aínda, pois se ve aí a Balaídos, o estadio, unha maqueta, alá o alcalde pois dicindo eso de que queremos ser sede do Mundial, e por detrás aparecen xuntos Alfonso Rueda e Rafael Louzán dicindo que eles non queren que Vigo sexa sede do Mundial. E todo isto, ademais, coa nova de última hora de que o alcalde ya se enviou unha carta á Real Federación Española de Fútbol dicindo que como non inclúan a Vigo como sede, pois que levará o asunto aos tribunais. Veña, Xulio, comezamos contigo. Como este asunto, se crees que hai que actuar xa porque o tempo corre? Sin dúbida, sin dúbida. Vamos a ver, mirade, esquezamos que houve un escándalo no tema das puntuacións. Esquezámoslo. Había que seleccionar a 11 cidades. Se seleccionan 11 cidades. Unha delas, despois do escándalo, Vigo quedou de 12. Unha delas retírase Málaga por razóns obvias do seu club de fútbol e demais. Só con eso, Vigo ten todo o dereito a ser presentada en novembro entre as 11 cidades e non as 10 que presentou o señor Louzán a FIFA para que Vigo estivera incluída. Solo con eso, porque se unha se retira, pasa a seguinte, sin a menor dúbida. Se a eso lle engadimos que hai un escándalo previo no que Vigo está en posición de salida, intervén Louzán coa comisión que está decidindo técnicas, valoracións dos diversos estadios, entidades e demais. E do día pa mañán, da noite a mañán, mellor dito, cambia esa clasificación para que suba San Sebastián, Donostia, e baixe Vigo, xa é o colmo, xa é impresionante. Claro, cando non se fai eso, é porque hai que pensar que hai algo detrás. Hai unha loita indubidablemente entre dous compañeiros de moitos anos do partido, de moitos anos, porque Louzán foi presidente da Diputación de Pontevedra, pero foi o secretario provincial da provincia de Pontevedra, e Rueda é de Pontevedra. Foron compañeiros moitísimos anos. Cando hai algo tan flagrante como eso, tes que sospeitar, obviamente, se o xuntas ademais con que a Xunta fala coa boca pequena do tema de apoiar o Mundial en Vigo, coa boca moi pequena, claramente, e con papeles polo medio, e solicitando a Real Federación Española de Fútbol, etc., solicitando seriamente que Vigo sexa incluída porque ten todo o dereito conforme as propias normas da FIFA e da Real Federación Española de Fútbol, é que é escandaloso, é que sinxelamente escandaloso, é que ademais se fale de que sí, apoiaremos cando este o proxecto, cando teñamos o proxecto, se é que Vigo é nominada cidade sede do Mundial. Vamos a ver, o proxecto o teñen dende o principio, dende fai anos. O proxecto en grandes líneas, obviamente, hai un retranqueo, ir hacia a plaza de tribuna, tribuna vai a crecer ao ancho e ao alto, con un piso máis, o fundamental está plantexado, o tema crucial que era o do colector xa se está a resolver, con cartos do Concello, está todo en marcha. Que problema hai? Tes que sospeitar forzosamente. Por eso creo que o MECO é acertadísimo, reflexa unha realidade co toque do entroido, obviamente, co toque
cómico do Entroido, e creo que é un gran acerto ese Meco. Bueno, Orío, ti como ves esta polémica do Mundial? Yo E si que hai unha alianza contra Vigo, non? Sí, hombre, a mí me cuesta aceptar que haya una campaña o una alianza establecida para perjudicar a Vigo, ¿no? Pero yo lo único que en mi experiencia pues es muy positiva, porque yo estuve durante el anterior Campeonato Mundial de Fútbol, pues estuve participando dentro de la organización y fue una experiencia magnífica, ¿no? Yo no tengo ninguna explicación, porque por otra parte además la gente del entorno de la información está bastante ayuna de información y desconoce cuáles son los intereses que realmente se están jugando en este pulso, ¿no? Que parece efectivamente un pulso, de manera que a mí me encantaría que Vigo fuera sede del Mundial. Yo, por razones familiares, tengo muchísima relación con Málaga. Sé que Málaga decidió retirar su candidatura. El estadio de la Rosaleda está en una situación no buena, en una ubicación. Y lo único que se me ocurriría pensar es que a lo mejor el programa que presenta Vigo no está maduro y por tanto la Federación la Real Federación Española de Fútbol se la coge con pinzas y el organismo organizador del Mundial se la coge con pinzas antes de dar un veredicto. Está de 11. Lo sé. A falta de madurez é ser o 11, non o primeiro. Lo sé. Pero está entre as ideas seleccionadas. Lo sé que está en el escalón inmediatamente inferior al que le correspondía a Málaga, que fue... Sí, que salió. Sí. Serafín. Bueno, é complicado, non? Sí. Vamos a ver, primeiro polo tema do Meco, non? Eu non comparto, a mí me parece que, bueno, que me costa dar unha opinión ao respecto, é verdad que estamos no Entroido, que hai que buscar, pero a min é que non me gustan os mecos cando son tan políticos e veñen directamente dos políticos. Era diferente cando os mecos era unha crítica política, pero viña das organizacións populares, non dos veciños. Eu creo que iso é un cambio importante que estamos vivindo nos últimos anos, non? Pero eu convido aos espectadores, os que nos están vendo, a que podan ver o vídeo de presentación do Meco, non? Que eu creo que é esperpéntico. É dicir, é un entroido que temos en Vigo, eu creo que anual, é todos os anos. Eu creo que todo o ano completamente vivimos en un entroido con un señor que fai aí o seu teatrillo e con a súa comparsa, porque realmente hai que velo, é dicir, e aí me quedo, non fago máis crítica, e ao mellor estou trabucado, tamén, porque logo a xente lle gusta, a xente está claro que o que quere festa. Pero, bueno, aquí o importante son o tema de por que Vigo non está no Mundial, non? E eu creo que iso é do que se trata, e a polémica que hai, que en parte coincido aquí con Xulio, non? Eu creo que Vigo tiña que haber sido unha das cidades nomeadas para estar no Mundial, bueno, por moitas cousas. Primeiro, porque tiña a puntuación para poder estar, que iso é certo, non? E así se revelou, e o sabemos todos, decir que iso foi público, de que hubo un cambio aí última hora que non sabemos o porqué, a día de hoxe, aínda non o sabemos, pero ademais por outros motivos. Creo que Vigo ten que ser sede do Mundial, un Mundial que se vai a facer no Estado español, non? E é, primeiro, porque o Real Club Celta, o equipo da nosa cidade, é un dos equipos históricos, está entre os 10 mellores equipos do Estado español, en clasificacións, en historia, en tempo, pero aparte é que hai unha cuestión importante, que Vigo, sin entrar en disputas con Río Tinto e con Huelva, pero é que Vigo é o equipo Exiles, foi o primeiro equipo seguramente non de España inscrito, sino seguramente de Europa, fora de Inglaterra. E eu creo que esa é unha circunstancia tamén moi importante que tamén hai que valorar e poñer sobre a mesa. Dito isto, temos que ir á situación que ten. Eu non entendo como un campo que aínda non está rematado
como ao final pode ter menos asientos, e eso sí que é unha crítica, pode ter menos asientos co anterior estadio, que anterior campo. Dis agora de Balaídos. O de Balaídos, sí, o de Balaídos antes estaba entre os 30 e 32.000, é verdad que había aí en algunhas gradas que non había unha gran visibilidade, pero chegaba a 32.000 asientos, en este momento estamos falando de 27.000, non? 27, 28, pode chegar a 30, pero menos, non entendo eso no proxecto, non un proxecto que estaba para rematar no 2017, que ao final remata, bueno, non sabemos canto, pero aparte, eu creo que o que hai que presentar, e aí me tes que perdoar, Xulio, é un proxecto en condicións, non vale un proxecto de palabra. Dende o Concello, eu sei que a oposición xa lle ten pedido en repetidas ocasións ao señor alcalde que presente o proxecto, un proxecto en condicións. Decir, porque os proxectos teñen que ser con coñecemento, non vale que vamos, porque cando me dices que se vai a retranquear unha parte de 30 metros, eu entendo que esa parte de 30 metros que se vai a retranquear é a parte que se acaba de humanizar ahora fai pouco tempo e que se acaba de inaugurar, que todo eso verá que levantarlo outra vez de novo, co cal o orzamento xa non vai a ser en 60 millóns, sino en 62, porque esa obra quedará tamén anulada, que foi un diñeiro que tiramos aí. Son esas cousas que non se acaban de entender, non? Podría seguramente dar máis motivos, pero que se piden explicacións. E, por suposto, pedir explicacións, como non, a Rafael Louzán, a Federación, porque tampouco está dando ningunha explicación de por que Vigo en este momento non é sede do Mundial, e polo menos que digan claramente por que non é, porque pode ter posibilidades ou non. Hai outros campos que que están nas mesmas condicións que Balaídos, ou incluso moito peor que o Estadio Balaídos. Teresa, que tes moitas anotacións xa aí. No, é que, bueno, pero que, claro, tampouco vou a responder a todos, verdad? Entón, o primeiro que quero decir é que o MECO, a min, francamente, non me agrada, pero tampouco me sorprendeu, porque a originalidade non me copouca, o sea, todos os anos é o mesmo, o presidente da Xunta, pero xa era Feijóo, era Feijóo, e agora Rueda, sistemáticamente será así. A mí o que máis me gustou foi o que fixo o Partido Popular, como non, o meu partido tiñame que gustar, pero bueno, penso que tirar de sarcasmo estuvo moi ben, non? Porque en aquel cartel que decía non queremos, como era? Non queremos que Vigo acolla o Mundial, correxiuse o non e pusose nos queremos que Vigo acolla o Mundial, con Louzán o presidente de a Xunta dun lado, curiosamente, Abel Caballero de celtista, que o día seguinte apareceu no Chao, o sea, o temporal, unha das borrascas, tirou a un dos personaxes de ese MECO. Espero que non se xa premonitorio, Xulio, pero bueno, a mí gustaríame que fose premonitorio, pero bueno. Un MECO que ademais non lle fai xusticia a Balaídos. Mira ti, se non temos proxecto para Balaídos, Serafín, que o estadio que está non é o que se pretende construir de cara ao Mundial, porque claro, estéticamente o novo parece que non entona, entón colocamos... Non aguantaba o vento. Claro, sí, a aleta de tribuna, sí, decías ti, que gastamos na humanización, que agora vamos a tirar para... Pero que tamén gastamos para esa grada de tribuna que xa está reestructurada. E agora, novamente, e ti dices, por qué? Por que non se empezou no aforo? Pois mira, ao mellor eso é unha explicación que tiña que dar Abel Caballero, o alcalde, porque eso foi en contra da vontade do Celta. O Celta xa pretendía un aforo apto para o Mundial. E foi Abel Caballero o que decidiu que non. O sea, que o que ten que dar explicacións é el. Bueno, ese exercicio de celtismo que fixeche, Serafín, gustoume moito. Vese que o leva no sangue. Non sei, eu teño un dato que non sei se é certo, que o fútbol a Vigo chegou da man dos ingleses do cable inglés, que foron os que empezaron a xogar, sí, é certo. Bueno, pois mira, algo que lle temos que agradecer a
o Reino Unido, verdade? Sí, o coñezo moi ben. Sí, non, sí, xa se ve que coñeces aí a historia de Meu pai do traballou Celta. 30 anos no cable inglés. Sí, claro. Moi ben, dai che ben a afición, está claro. Con respecto a sede do Mundial, que o Partido Popular sempre se pronunciou a favor. É que o que está dicindo o alcalde, de que o presidente da Xunta dille a orella a Louzán que Vigo non pode ser sede, é unha invención del, é un bulo. E ademais penso que estes bulos tiñan que ter consecuencias. Porque non pode ser que se difame desa maneira a un persoeiro público. Hai que ter un respeto institucional e penso que a cidadanía rechaza estas posturas. É mentira, o Partido Popular é máis. O Partido Popular levou, como ben sabedes, unha moción ao Pleno en apoio da sede. Foi rechazada polo Partido Socialista. O Partido Socialista, creo non ter que recordar que o único encontro que tuvo coa Real Federación de Fútbol foi a través do teniente de alcalde, que dixo algo así como ter un mundial é un marrón. Bueno, este teniente de alcalde que non se caracteriza por ser Demóstenes, verdad? Pois delatouse. Todos entendemos o que quería decir. Realmente esta aposta do Concello de Vigo polo Mundial é totalmente ficticia. Este ataque ao señor Louzán, eu que non entendo por que este ataque ao señor Louzán cando Vigo caeu non por o señor Louzán, sino por aquel ínclito Rubial, que era do PSOE. Rubiales, decía, como era que decía o PSOE? Rubiales é un golfo, pero é o noso golfo. E despois foi o señor Rocha. O sea, realmente foi un feito que lle viu dado ao señor Louzán. Pero mira, o señor Louzán estivo, sendo presidente da Real Federación de Fútbol, estivo en Vigo. Estuvo en Vigo nun acto multitudinario no que nunca asistiu o alcalde de Vigo, porque non lle interesa negociar con señor Louzán. É que o alcalde único que lle interesa é a confrontación permanente, é de onde saca el rendemento. E ti preguntabas, vai a ir aos tribunais o alcalde? Eu penso que é un órdago máis deses que lanza sistemáticamente, que axuda a confrontación e que despois non se ultima. El, unha vez máis, destinou cartos do noso orzamento, gastos de todos os vigueses, dos nosos impostos, para que lle fixeran un informe a este respecto. O informe é desfavorable, o informe recomenda que non se vai aos tribunais. Entón, dubido moito que vai aos tribunais. En calquera caso, eu penso que temos que facer unha aposta clara, porque Vigo acolla a ese mundial, porque é beneficioso para a cidade, isto faise desde a negociación e desde a concordia, non con inserencias, e esta do MECO é unha inserencia máis. O sea, que o único que indica é que o alcalde non aposta claramente polo Mundial en Vigo, e eu remítome ás declaracións do seu tenente de alcalde. Acoller un Mundial en Vigo é un marrón. Que é un marrón, é unha cousa enormemente complicada, evidentemente. Evidentemente, calquer cidade que se mete nese follón se mete nun marrón, eso está claro. Pero bueno, eso calquer cidade. Mira, que non interpretaste ben as declaracións do teniente alcalde. O que estás a pedir ten moi fácil solución. Que o presidente da Xunta, señor Rueda, mande unha carta á Real Federación Española de Fútbol pedindo explicacións por que Vigo non estuvo nesa lista en novembro como cidade seguinte sustituindo a Málaga. O ten enormemente fácil. Todo o demais que facedes é teatro, absoluto teatro para limpar a vosa mala conciencia de xogar contra Vigo, para limpar a vosa mala conciencia. Punto, non hai máis explicación. As propostas proceden das cidades. Quen decide é a FIFA. Quen quería o Mundial en España? O goberno do Estado. Fai algún apoio o goberno do Estado neste ámbito? Ningún. Pero onde está a financiación para Balaídos? Porque Balaídos non hai financiación solo ten financiación da Diputación. Non hai financiación do Estado a ningún
estado de fútbol, Perdoa. porque non lle corresponde, igual que non Louzán construye directamente foi o vivenda, primeiro porque a financiador competencia da é das reforma de comunidades Balaídos. autónomas e o que fai o Estado é poñer os foi o cartos. primeiro financiador de Balaídos, sendo presidente da Diputación de Pontevedra. Claro. Deixamos a Xulio porque se non O teño escoita ben a xente na o casa. teño moi claro, Sí. é absoluta mala conciencia, así lles vai electoralmente, teñen que facer moito teatro, están a facer moito teatro, a solución a ten o señor Rueda moi fácil, a que acabo de decir. A que acabo Non de decir, metas. como mínimo, Non metas ao porque señor Rueda, evidentemente que non ten- podería facer maior Que presión. non. E respecto Isto a non outro é cuestión tema, do presidente da Xunta. A Xunta está ao marxe desto. O señor Rueda dixo que as que conquiran ser sedes do Mundial terán unha financiación xusta. Eso foi o único que dixo. Eso Pero é para as propostas justificarse proceden e para das retrasar o cidades, proxecto, das sin a menor cidades. dúbida, sin a menor dúbida. E hai unha cousa que si ten razón o compañeiro da CIGA, non? Serafín. Serafín. Que considero que a CIGA tamén é compañeira. Tamén, sí, tamén. Eu, polo menos, Pero son da CIGA, sí. hai unha cousa que está clara. Eu non estuve nos entresijos da negociación, pero eu creo lembrar que a reforma de Balaídos e a capacidade que tiña que ter Balaídos foi consensuada co presidente do Celta, que non se caracterizaba precisamente por ter moi boas relacións co alcalde de Vigo. Deis Carlos Mourinho. Por non ter boas relacións co alcalde de Vigo. Precisamente E por foi eso. unha cifra e un proxecto que se consensuou, que obviamente logo surdiron novedades, entre outras que o Celta vai como unha moto, entre outras que o Celta tomou a estrategia acertadísima de potenciar a súa plantilla e facer que se sinta como algo moito máis de Vigo, moito máis galego, subrayo, Rueda, presidente da Xunta, o Celta é galego. Precisamente fixo esa explosión das grandes ringleiras de aficionados que están esperando para poder facerse socios, porque hai unha situación extraordinaria, deportiva, de identificación co Celta, que exixe que se tomen medidas. E esa medida é ampliar, por eso, aínda que non sexa sede do Mundial, porque as actividades do Partido Popular e do presidente da Xunta son as que son, aínda que non o fora, ten que facerse esa ampliación. Que houve un erro na valoración cuantitativa? Pois, sin dúbida algunha. Por eso imos a pechar a porta a que Balaídos sexa un estadio de fútbol no que todos os vigueses que queran ir a ver o seu Celta podan ir. Eu creo que non, hai que facela. Polo tanto, o señor Rueda ten deberes, que faga esos deberes e que non se busque disculpas. Non hai outras. Pero haberá que Vale, Serafín, sí. non, digo que haberá que presentar proxectos do que se está quere facer. presentado. Non está Non é presentado. certo. Está presentado. A día de hoxe non está presentado. Bueno. E ademais logo temos que valorar tamén os beneficios Si que non nos vai a sabemos o traer. custe. Eu teño as miñas dúbidas de que aquí podamos meter 43.000 persoas en Balaídos. A mellor hai algún día que sí, pero o habitual é que Balaídos este sempre entre os 22.000 e 26.000 aficionados en todos os partidos, aínda que na televisión ou no campo parece que está totalmente cheo. Hai moitos asientos que están sempre libres e te podo falar co coñecemento total de como se move aí e con datos e con datos históricos. Socios do Celta. Te podo decir que non hai toda esa asistencia. Outra cousa é o tema dos socios e como se abre, como se pecha, a cantidad que tal. É dicir, eu creo que hai que ver se compensa ao final o facer o Estadio Balaídos foron 61 millóns, é o que vai a ser que a grada de gol, e esta ampliación van a ser 60 millóns. É dicir, o mismo que costou facer todo o campo, e iso eu creo que para unha cidade como Vigo tamén teremos que ver se merece ou non a pena, sobre todo cando estamos ante unha situación
de precariedade en cuestións de vivenda, seguramente hai cousas moito máis importantes en este momento, seguramente, donde invertir. Eu non digo que non se faga, porque eu creo que eso a mellor xa se tiña que haber feito dende un principio, non? Ahora, tenemos que valorar, decir, se a valoración é exclusivamente polo tema do Mundial, que van a ser 2 partidos, eu podo coincidir contigo no tema da ampliación, polo tema do que poda pasar no futuro, de que haxa máis afición, de que o Celta en este momento estamos orgullosos porque é un equipo galego e que representa, ademais, o galego incluso o idioma, en este caso, porque é verdad que as outras cidades de Galicia non o fan, a verdade é que o Celta sí, eso é un orgullo, non, para os celtistas e sobre todo para os que nos sentimos galegos. E ao mellor por eso o PP, que non, cada vez é menos galego, non lle gusta moito, eso sí que é certo, non? Pero hai que ver se eso merece a pena ou non, porque a inversión é moi importante. Estamos falando de 60 millóns de euros. A mí lo único que me da por, creo, puntualizar es cuál sería la explicación por la cual el presidente de la Junta de Galicia no quiere que se produzca un mundial en Vigo. Es decir, es un argumento bastante absurdo. Yo no creo que haya un presidente que se oponga, siempre que las condiciones sean unas condiciones específicamente buenas para que la situación se produzca. Si eso va a ser una ruina, pues entonces yo comprendo que no. Pero teniendo en cuenta esta situación, hombre, que el presidente diga que no y ponga la proa a este proyecto me parece unha exageración. Porque un proxecto de Abel Caballero que lle fai a vida imposible cada vez que hai eleccións municipais. E as demais. Eso no te lo compro. Bueno, tenemos que deixar aquí. No te lo compra nadie, Xulio. Tenemos que ir a publicidade e continuamos neste Vigo Debate.